Sei o teu con Andrés, Berta. Contoucho el. Sí. Foi un erro. Por suposto non vai volver pasar. Pero foi ela que me deixou cando apareceu Suso. Si é que... Pois que non vexo que lle teña que dar ningunha explicación sobre o que fago ou deixo de facer. Está enfadada connosco porque non fomos sinceros. Que queres? Ti non estás enfadada comigo porque che ocultase nada. Sí que o estou. Estás enfadada porque estás celosa. Non digas parvadas, anda. O meu con Andrés non funcionou porque ele segue enamorado de ti. Prométoche que non vai pasar nunca máis. Eso é todo. Non. Mira, extrañete moito, vale? Que fuches tía que dixo que non podíamos seguir xuntos, vale? Equivoqueime, vale. Nunca deixei de quererte, María. Sempre fuches ti desde que te coñecín. Está todo preparado para a festa no Castro de Puntasás? Andamos cos ensaios. Xa conseguimos os traxes celtas. Comprados cos cartos que puxen el. Xa está ben, Ramón, xa está ben. Dijo eu que podía haber uns letreiriños nos traxes que puxesen. Patrocinado por Industrias Couto. Que boa idea. Descartada. Bah, sempre igual. Ten que saír ben. Desta vez non se poden volver rir de nós, os de Cormelle. Unha festa que glorifica a vitoria dos celtas de Porto Sás sobre os celtas de Cormelle. Os de Cormelle non lles vai parecer ben. Xa o sabemos, é que... Por eso precisamente o facemos, para que lles pareza mal. Vai ser a mellor festa celta que se viu nunca. Festa castrexa, se non che importa. Tanto ten, é unha festa pajá, absolutamente profana. Florencio, tel o teu discurso histórico preparado? Isto non é histórico, Celia. Isto é unha lenda. Unha lenda que di que os poboadores castrexos de Porto Zas lles gañaron aos de Cormelle e que os gañadores viviron no castro de Puntazás. De lenda nada. É unha verdade como un templo. Pero ainda o dubidades. Bah. E dixo eu, si exageramos un pouquiño o da batalla, xa sabedes, se decimos o miserables que somos de Cormelle, nos poñemos a caer dun burro, a pan pedir, xa acabamos con eles. Pareceche pouco o texto que vai declamar Ladislao despois do meu discurso. Que di? Escoitade. Vil canalla de Cormelle, indignos habitantes de tan nobre terra. E isto é o máis suave, Este Ladislao, ás veces demostra que é un auténtico conto. Se o temos todo preparado, sacarei un bando público. Que todos asistan á festa celta de Porto Sás. Que vos parece? Moi ben. Vou facer. Ti! Onde vas? Por favor, axúdeme. Estame perseguindo un home. Un home daqui de Porto Sás? Non, é un tipo moi peligroso, por favor. Pero aquí está fechado, Non, escóndame, por Dios.
Non chores, non chores, non chores. Pasa, pasa para dentro, pasa. Ponte aí, Non acaba de entrar aquí unha rapaza. Unha rapaza aquí? Que va, non, Como que non? Viña comigo no coche e baixou un momentiño. A min pareceume que viña cara aquí. Pareceulle mal, non... Cuidado que vai pintar o traxe, Estou... Que boa mañán fai, Ata logo. Muchas gracias. Quen era ese? Esquecime de dicir, Chochano, chegou esta carta para ti. E esta tarde noite poderemos ver o cometa Brody desde Porto Sás. Pódese ver cada 120 anos e é posible observalo a simple vista. É a carta que esperaba. Ofrecen ir de prácticas para un xornal de Santiago. En serio? Pero que sorte, tío. Diste? Non sei. E logo, non fixeches ti esa solicitude de traballo? Sí, hai tempo. Pero é que xa non me acordaba dela. E non estás contento? Non sei, xa estaba feito a vivir aquí. Volver agora á cidade... Pero sempre estás dicindo que isto non che gusta. Xa, pero despois estás ti tamén. E os amigos de aquí. Non sei. Terá lo que pensar, pero a min pareceme unha boa oportunidade. Sí, supoño que sí. Atende, Chano. A Costa da Morte vai ser un observatorio privilexiado para ver o cometa Brody que pasa esta tarde e noite cerca da Terra. Astrónomos e aficionados de todo o mundo van o vir observar desde aquí. Pois eu, para esta noite, xa o teño todo planeado. Ai, sí? Primeiro imos cear a un restaurante libanés. E despois pasamos a noite por aí. Que che parece? Parece unha boa idea. É que é a única oportunidade que temos de estar sós. Non me podes dicir que non, Xa teño reservas feitas. Vale, está ben. Está ben? Sí. Así? Así sin máis. Sin insistir nin nada? Non. Pero haberá que decirlle aos nenos, non? Sí, pero seguro que o entenden ben. En que pensas? Nesta noite. Hola. Como estás? Ben. Ben. Pois o que che dicía do cometa Brody, que se vai poder ver esta noite. Estiveron falando del na radio, sabes? Ai, sí. Sí, é que a xente está falando continuamente del. Sí. E hai que aproveitar porque pasa cada... Vamos, cada moitísimos anos. Sí, é a única ocasión que temos para velo. A única, prácticamente. Che, que querías, Dani? Unha chocolatina. Pois nada, colle. E que pasa, non a pagas? María, xa che paga Andrés. Ai, sí, ti non te cortes, Ti coño que queiras que xa o pago eu. Pois sí que estamos ben. Sí. Isto é ridículo, Tanto. Logo ti de por aquí non és, logo non? Non, son da República Dominicana. Da República Dominicana? Sí. Que estás aquí, facendo turismo, logo, ou ves a festa? Bueno, é unha historia un pouco difícil de contar. Digamos que fun víctima dunha mentira. Trouxéronme aquí para traballar nun bar. E cando cheguei, querían que me prostituíse. Que te prostituíses? Sí. Na barra americana? No Salto. Ah, no Salto. E logo ese fulano que che perseguía, quen era? Manolo, o dono. Manolo, o dono do Salto. Sí, es ese. Quixo vir a Porto Sás para comprar non sei que cousa.
E obrigoume a min a vir con el no carro. En canto se despistou, eu escapei. E fixeches ben. Pois, se queres... Se queres, podemos ir falar co xuiz. Ai, non. Sí, el pode che botar unha man. Non é o que pensas, É xuiz para boa xente, non... Axúdache. Mira, juíces non. Non teño nin pasaporte, nin papéis, nin plata, quitaronme todo. Home, cajina. Currás, Que? tes brincas? Brincas? Non, acabaronse, Félix. Vale, bueno, todo ojo, Ala. Así que nin papéis, nin documentos, nin nada. É agora que pensas facer? Non sei. Podes quedar aquí, si queres. Non, eu non quero molestar, isto é un abuso. No, pero non molestas, Que va. Tes fame? Bueno, sí. Sí, hai un bocadillo aquí. Chévere, porque levo sen comer nada dende onte pola mañán. Estou morta. Non vas a estar. Podes comelo todo, si queres. Total, é de Ladislao. De quen? De Ladislao, un tipo que traballa aquí para min. Entón este negocio é teu. Sí, este negocio é todo meu, sí. E logo ti como te chamas? Ai, perdón, que mal educada. Belinda Romero, encantada. Ai, perdón, que mal educado. Evaristo Currás, encantado. Alégrome de coñecerte, Curras. Igualmente, Currás. Ai, eso, Currás. Currás. Pero en serio, mellor será que marche, porque eses tipos vanme seguir buscando. E non andan con bromas. Pois aquí tampouco andamos con bromas, Que se atreven a vir eses tipos aquí, me cajina. Ai, que bruto. Ai, perdón. Carallo, que hubo as uñas para os percebes, Bueno. Dentro duns días celebramos a festa do Castro de Puntazás. E ali vai haber unha representación da Fundación de Portozás. Alguén sabe o que di esa lenda? A ver, Iria. Que os celtas de Portozás gañamos os de Cormelle. Pero non é ningunha lenda, é histórico. Sí, esa é a versión de Portozás, aínda que a de Cormelle é bastante distinta. Iso é unha mentira. Todo o mundo sabe que lle damos unha boa. Seguramente a historia non foi así, Fito. É moi posible que nunca loitasen os povos castrexos de Portozás contra os de Cormelle. Pero a tradición di que nós gañamos. Sí, a tradición di iso, pero non ten por que ser realidade. A tradición é a tradición. E vostede sempre di que hai que respetar. Recordade que tedes que ir preparando os vosos traxes para a festa do Castro. Todos vestidos de celtas. Ya. Caramba, tiñas fame, me cajina. Que? Si queres máis? Non, gracias, estaba delicioso. Hola. Que tal, Evaristo? Pois, moi ben. Aquí, falando cunha amiga. Ese non será o meu bocadillo de alcriques, non? Home, claro que sí. Tiña fame e comí uno. Hola, buenas. E que tal está o meu bocadillo de alcriques? Ben, gracias. Estaba aquí conversando co seu patrón, Con Evaristo. quen? Co seu patrón. Que ela non é daqui. É da República Colombiana. E ali, cando din patrón, non manda mariñeiro. Para a súa información, señorita, o dono deste negocio son eu. Aquí o señor Currás é... É un falar. É un falar. De onde dixo que era vostede? De Santo Domingo. Ah, dominicana. Sí. E sabes por que está aquí? Porque a veñan perseguindo. Sí, quen? Os donos dunha barra americana onde me obrigaban a traballar de camareira. Os chulos, que obrigaban a prostituir. Si, xa o collín á primeira, Evaristo, gracias. Estaba lle dicindo que ti és o abogado melloriño que hai na zona. Home, eso sí. Ai, perdoe, que non me presentei. Ladislao Couto, letrado. Licenciado. Sí, en Dereito, sí. Belinda Romero, bailarina. E tamén lle dicía a Belinda Romero bailarina que lle ias botar unha man, Sí. Vostede ten permiso de residencia? Non, eles prometeronme que me darían a documentación pertinente, pero mentíronme eses malditos. E claro, na barra onde traballa, contrato laboral non terá. Non, claro. Oi, que leria, Ladillao, que? Va ser o seu picapretos ou non? Sí. Vou ser o seu picapretos. O teu abogado, permítesme que che trate de ti. Como non? Primeiro,
non volvas poñer os pés nesa barra americana. Gracias, Ladislao, pero volverán por min. Eses tipos están moi enfadados e vanme levar a forza. De eso nada. Como veña por aquí, métolle que respeta na cabeza. Tranquilo, Evaristo, tranquila. Xa nos encargamos de que non che leven de volta. Ustedes son maravillosos. Somos. Pouco sí. Pero cuidado, porque eses tipos son moi peligrosos. Manolo é un mafioso. Bueno, pero eso nada. Aquí tamén hai xente para todos os gustos, eh? Hola, boas. Venga, a este, Roche. Bueno, entón que? Vasme pagar a chocolatina, sí ou non? Non. Veño a falar do cometa. Que cometa? Ese do que estades falando ti e María no súper. Ah, sí. O cometa Brody. Ese. Sí, ese pasa por aquí cada Cada 120 anos. 120 anos. Iso. Vai ser un espectaculazo, eh? E non o queres perder, claro. Pois non, claro que non. E María tampouco. Supoño que non. Vale. Bueno, marcho. Espera. Viñeches aquí só para falar diso? Sí. Mira, deixoche que seguro que tes moito traballo, vale? Adeus. Pituxa, podo facer unha chamada? Asuntos persoais ou relacionados co xulgado? Relacionados co xulgado. Daquela sí, se es breve, eh? E o contestador diría María. Esta é unha mensaxe para Iria. Son Dani. Temos que falar, é moi importante. É sobre a tua nai Andrés. Teño unha idea que che quero comentar. Pero ti por que antetes, home? É mi igual que sexa o alcalde de Cormella. Eu son a alcaldesa de Porto Sás e non penso deixar que nos estrague de la festa. Non colges escoita, non Maleducado, colgou. Era Tóñito, o alcalde de Cormella. Acábame de dicir que teñen preparada unha festa no Castro de Punta Sás. Como que unha festa? Unha representación da batalla dos celtas de Porto Sás contra os de Cormella. Pero esa é a nosa festa. Pois eles tamén a queren facer. E ademais no Castro de Punta Sás. Outra festa pajá. Teñen organizada para o mesmo día e para a mesma hora. Corvos de Cormella, desgraciados. E o peor é o que contan de nós na representación da súa batalla. Que contan? Que nos venceron. Ah, non. Pola fraude histórica sí que non Non pasa. hai fraude histórica, Mancio, porque non hai... Tanto me ten Florencio. E a nosa festa é a nosa historia, punto. Seguro que se lles ocurriu celebrar a festa cando souberon que tamén la íamos celebrarnos. Din que a teñen preparada desde hai 3 semanas. Envexosos reventafestas. Non te preocupes, Ramón. Ninguén nos vai reventar festa ningunha. Que les fajan a súa e nos facemos a nosa, punto. O mesmo día, á mesma hora e no mesmo sitio. Se les empeñan, así será. Pero iso vai ser un caos. A min que me conta. É que? Ti que pensas? Debería aceptar ese traballo en Santiago? Vas ter poucas oportunidades como esta, Chano. Non a podes deixar escapar. Sí, supoño que tes razón. Queres ser periodista e ofrecenche un traballo nun periódico. É que eu de ti non o pensaba, tío. Xa, claro. Ademais, a ti nunca che gustou demasiado Porto Sás, non? Ti és de cidade. Sí, supoño que sí. É Ana que di. Que o acepte. Non ves? Tens que facer caso, Chano. Acepta ese traballo. Xa. Ainda que me vai ser difícil atopar un sustituto para ti en Radio Porto Sás. Non creo que che custe moito. Veña, abre o micro, ven. E seguen na sintonía de Radio Porto Sás. Continúan os preparativos para a festa celta no Castro de Punta Sás. E para ir abrindo boca un pouco de música celta. Estás seguro de que Andrés e miña nai queren ver o cometés? Seguro, xa falei con Andrés. Pois non sei que gracia ter a mirar un cometa. Eu tampouco, pero que máis ten? Sí, só saberemos cando sexamos grandes. Entón que? Preparamos algo? Sí, pero hai no que organizar ben. Non o poden saber. E podolle pedir o telescopio a petróleo?
Podemos comprarlles algo e montar unha festa. A festa do cometa, soa ben. Vou ver se teño cartos no peto. Aí van os aforres de toda unha vida. Pois non aforraches moito, Para comprarlles algo xe chega. Se o gastamos ben. Ten que ser unha festa especial, na casa. Na casa por sorpresa. E ben petróleo. Hola. Pois agora tomas isto ben quentiño e xa verás. Gracias. Nada, muller. E vaya, non nos presentaron. Eu son Celso Puja, pero todo o mundo me chama Petróleo e levo aquí o que é o bar da confraría. Encantada, Petróleo. Encantado eu, muller. Oiches que... Vaya que me comentaron aquí que és da República Dominicana. Sí. Non, dígocho porque eu teño estado unha morea de veces por alá. Non me digas. Sí, cos mercantes e tal, e moito pola República Dominicana, Samaná, a Audida de Samaná, San Pedro de Macorís, Santo Domingo, unha maravilla, unha illa preciosa como a ti. Gracias. Que? E dixo eu que, claro, escribindo o aquel da representación do Castro de Punta Sás, non é? Sí, porque teño ido moito polas bibliotecas, non sabes? Teño estudiado un mundo, que gañei un premio de redacción aos 8 anos, Sí, acordo. son un home de letra. Queres lelo? Non, home, eu como bo veciño, pois claro, prefiro escutalo o que é o día propio da festa. Non é nada, que é unha pequena xoia literaria sen importancia ninguna, que non... Non, é que sabes que pasa? Que eu non sei se a Petróleo lle gustará a boa literatura. Sen cadra, a ti sí, queres ver? Sí. Non, como dixeches, a min sí que me gusta a boa literatura. Que faz aquí? Levo todo o día buscándote. Manolo. Veña, levántate, ven comigo. Belinda, non nos presenta o teu amigo? Chámame Manuel Pardo. E non quere tomar algo, un café, algo? Non. Belinda e máis eu temos algo de presa. Estábamos moi preocupados por ti. Como desapareces así? Anda, vamos. E por que non lle pregunta a ela se quere ou non quere ir con vostede, non? Con todo o respeto, este non é asunto seu. Con todos os respetos que ti queiras, pero... É que resulta que este é o meu bar. Eu decido cales son os meus asuntos e cales non os son estamos. Belinda, ti que dis? Non vou contigo, Manuel. Mais claro, áujache. Xa vale. Belinda, ven comigo. Non. Veña, Belinda, non mo fagas repetir. Pero, tío, se acaba de dicir que non vai contigo, che! Os nosos amigos están moi preocupados por ela. Ti estásme empezando a cansar, Belinda, non me poñas de peor humor do que estou. Mire, é mellor que marche daqui dunha vez. Ui, non se metan nisto. Aquela é a mellor porta que tes hoxe, che. Ademais, vostede está cometendo unha ilegalidade, porque vostede non pode obrigar a esta señorita a marchar, porque segundo o artigo... Pero de onde te sacaron a ti, mamalón? Sen difamar, que hoxe teño un corpo de preito... Mira, ou marchas ou che rompo o bar na cabeza, estamos? Acabouse. Tranquilo, home, tranquilo. E ti máis eu xa falaremos. Ata logo. Veña, tranquila. Séntate, ven. Gracias. Mal que me parastes, porque... Pero este xa vai, este metiño medo no corpo non volve, xa. Onde vas pasar a noite, Belinda? Non sei nada. Por que non vas para a miña casa? Teño un cuarto libre, Gracias, Berta. Ti tranquiliña, que xa verás como se amaña todo e a besta esta non aparece máis por aquí, Sí que vai volver, seguro. Sí? Seguro. Ti deixo volver, deixa. Non vedes? O Castro de Punta Zas está entre os dous concellos. Xa o sabemos. Unha metade correspóndelle a Cormelle e a outra metade correspóndelle a Porto Zas. Poden facer a festa ali se queren. Tanto me tengo que queiran, é a nosa festa.
Os de Cormelle van facer outra festa no Castro o mesmo día e nós non podemos facer nada. Algo haberá que facer, dixo el. O que, Moncho? E digo eu, por que non cambiamos a data da nosa festa? De eso nada, de ninguna maneira. Que sí, Celia, que sí. Deixamos que fagan a súa celebración. E o día seguinte facemos nós a nosa. Cada un conmemora a batalla como lle pete e listo. Non podemos ceder. Tranquilo, Ramón. O último que penso facer é ceder diante dos cormelleses. Non se trata de ceder, trátase de evitar problemas, Celia. Os problemas buscaronos eles, Florencio. Se celebramos a festa celta o mesmo día, e á mesma hora, teremos unha batalla, sí. Pero de verdade. E se non o tempo. E dalle. Non debemos incitar a violencia. E moito menos por unha festa pagá como esta. Pare xa con eso de que é unha festa pagá. É a historia da fundación da nosa vila. Os celtas de Porto Sás gañáronlle os de Cormelle e estableceronse no Castro. E non vou deixar que os corvos eses digan o contrario. Ben falado, Celia, estou contigo. Temos que pensar moi ben no que imos facer. Darlles na cabeza. Impedirlles que usen o noso Castro. Non é o noso Castro. Sempre o fui. Que tal se falamos co suís? Paréceme moi ben. Eso é. Prohibirlles aos de Cormelle que fajan a súa representación no noso Castro. E dalle. Vamos. Veña, vamos. Como estás? Ben, por aquí, traballando un pouco. Decidiche xa o que vas facer cos do periódico de Santiago? Que? O traballo. Acéptalo. Ah, sí. Non sei, é que estive moi ocupado. Xa. A verdade é que non o teño nada claro. Pero terás que contestarlles pronto, non? Sí, teñolles que dar a resposta mañá. Estiven pensando niso. En que? Que se decides marchar, a min gustaría ir contigo. En serio? Sí. Eu podería topar un traballo aló. Xa, pero vas deixar isto? Se sigo aquí, por ti. Vai. Podemos ir os dous para Santiago e coller un piso ali. Esa idea gustame. Ten que facer algo, señor xuiz. Non podemos permitir que pasen estas cousas. E vostede está seguro de que esta muller, Belinda Romero, está en Porto Sás, non? Seguro. Vine a no bar. Non me quero meter no que non me chaman. Pero sei que é unha inmigrante ilegal. E como sabe? Traballou para min. Teño un bar. Contratou-na a pesar de que non teña documentación. Enganoume. Pero despedina en canto souben que non teño os papéis en regra. Así que a despediu. Non me gusta que me enganen. Estas son como son, unhas estafadoras. Xa. Non lle quero facer mal ningún. Pero a lei é a lei. E sei que esta muller non pode quedar no país. Ben, se quere poñer unha denuncia, acuda á Garda Civil. Algo máis? Non, xa marcho. Recorde o nome, Belinda Romero. Estaba con esa xente no bar. Coñezo esa xente que vostede di. Pois botáronme dali. E ameazáronme. Non se preocupe. Xa me encargarei de aclarar todo este asunto. Calquera cousa que necesite, xa sabe. Manuel Pardo, á súa disposición. Gracias. Adeus, xuiz. Hola, viñamos a facer unha visita. Moi ben. Que tal na escola? Ben, andamos a voltas co da representación do Castro. Ajá. Que? Esperando a que chegue o cometa. O que? Cometa, ese que se vai ver hoxe. Ai, sí, que falan moito del na radio, non? Ese. Home, pasa cada 120 anos. Tamén viñamos comprar unhas cousas. Non son para nós, é un encargo. De que? De Era petróleo. Bueno, é que... En realidade foron os dous, ese. Bueno, xa sabes como son, non? Sí. Imos mirar por aí. Vai.
Mamá, a ti que che gustan máis, os mexillóns ou as sardiñas? Sei, os mexillóns, Por qué? Porque Petróleo dixo que collésemos o que che gustase a ti. Pero se o Petróleo levou esta mañán 20 latas. Xa se acabou. Bueno, que gustanlle tanto. E logo, ti sabes se a Andrés tamén lle gustan os mexillóns? Non sei, creo que sí. Pero o Petróleo tamén quero que lle guste a Andrés. Non, ese foi Ladislao. Dixo que quería o que lle gustase o xuiz. Ajá. Va. Pois nada. Con isto son 2007, 15. Va. Vale, ata noite. Ui, quero dicir... Ata mañán, ata mañán. Bueno, ata cando cade. Xa... Ata logo. Ata logo. E onde van estes con tantas cousas? Mira, non che teño nin idea, pero creo que andan argallando algo. Ten toda a pinta. Ai, xa me dixeron que levaras para a túa casa esa rapaza dominicana. Sí, Belinda. A pobre debiu que estar pasando mal, non? Ai, por que non ves esta noite á miña casa? Tomamos un café, coñécela. É que non vou poder. Quedei con Andrés. Imos ir xear e pasar a noite fora. Por fin. Alégrome moito. Gracias. Verás, organizamos unha representación para conmemorar a fundación mítica de Portozás. Gañámoslles unha batalla os de Cormelle. O caso é que os de Cormelle queren facer outra representación o mesmo día e á mesma hora. Me anda contando por aí que esa batalla gañaron eles. Pois, francamente, non entendo cal é o problema. Fanse as dúas representacións e listo, non? Outro que non entende. É que non é daqui, ó. Queren a facer no castro de Puntasás como a nós. Mira, o castro de Puntazás está entre os dous concellos. Unha metade está en Portozás e a outra metade está en Cormelle. Pois eu non vou poder facer nada. Como que non? Prohíballe esa representación. Ramón, como vou facer iso? É porque non? Se respetan o patrimonio artístico do castro, eu non podo facer nada. Claro. O que teñen que facer vostedes é poñerse de acordo cos de Cormelle. Nós de acordo cos de Cormelle. Pero vostede toleou ou que? Ese é imposible. Pois, Celia, é o único que se me ocorre. Eu non me rebaixo a falar con eses. Nin eu tampouco. Pero, Couto, Se queren guerra, van ter guerra como Celia me chamo. Couto. Celia. Andrés, podo falar contigo un momento? Sí, claro. Senta. Verás, é que hai algo sobre este asunto que nin Celia nin Ramón saben. O que? De feito, ninguén o sabe. E é algo moi importante que pode cambiar bastantes cousas. E quería cho comentar para saber que opinas. Sí, conta. Oleolo, alá vai o verbo. Raca. Eso aí. Hola, Pauliña. Que hai? Que vistes a Chano? Non? Pero xa sabedes o do traballo, non? Que lle ofreceron un traballo en Santiago. Traballo en Santiago? Non sabía nada. Para facer unhas prácticas nun xornal. Unhas prácticas nun xornal, mira ti que sorte, O Chan. O que estou pensando é que o rapaz este... O rapaz este non se adaptou moi ben ao ritmo daqui de Porto Santo. Deixa ir, a ver se así che esquece tamén dunha vez. Que? Non, nada, que quería dicir Que que... querías dicir? Nada, Pablo, nada. A ver, Pero por que me ten que esquecer? Que lle fixen eu? Paula, pero é Mauji, ti das importancia este non arría unha conxeito. Xoga aí, Mauji, ven. Si, home, que eu son parva. Que pasa? Queredesme dicir dunha vez o que pasa? Nada que... Que? Vai que o rapaz este Chano está un pouco enamorado de ti, Paula. Desde que chegou a Porto Sás. Leva toliño por ti desde que chegou a Porto Sás. Telo tolo de vez, Paula, telo tolo de vez. Non digades tolería, non? Home, Pauliña, non me dijas que non te deches de conta, non? Que sei, Petróleo. Eu vía que se comportaba así como a... Como a que? Como se estivese enamorado de ti ou que? Non, sí. Pois agora xa sabes. E por que non mo dixo? Porque o medo é libre. E vos?
Por que non me dixestes vos? Porque non quería que soubeses ti, Paula. Que vamos facer? Terei que falar con el, non? Que se falar agora co rapaz o rapaz agora está con Ana, Paula. Faz nada. Xa. Ese tal Manuel Pardo veu-te denunciar, Belinda. Dixo que eras unha inmigrante ilegal. Ou sexa que primeiro ameázate para que vayas con el e despois denúnciate. É o patrón do antro onde eu traballaba. O dono? Sí, leva o negocio. Era un dos que me quería obrigar a prostituirme. Ben, non te preocupes, Iso xa non vai pasar. É que hai 3 semanas pegaronlle unha paliza horrible a unha das muchachas que quixo escapar. Le teño moito medo, señor juiz. Tranquila, xa me encargo eu de todo. Claro, coas ameazas non puido facer nada e agora vai ao xulgado. Está moi claro. Ou estás con eles ou estás contra eles. Se non podes traballar no bar, pois prefiren que marches. Ti vas ser o seu abogado, non, Ladislao? Sí, claro. E cantos casos tiveches deste tipo? Amén. Ningún. Pois xa te podes preparar ben. Documentación teño un mundo dela. E que pensas facer? Porlle unha denuncia ao Manuel Pardo e máis os que están con el. Ti non te preocupes, Belinda. Eu sei ben como son a xente desa calaña e non vai ser tan fácil. Ela, de onde sacaste o telescopio ese? Deixou no petróleo. Ande a regalarlle cando marchou. Vos estás seguros de que lle vai gustar ver o cometa ese? Eu non estou moi segura, pero Dani sí. Xa verás que sorpresa van levar ca festa que lle temos preparada. Vai ser moi romántico, Vos veredes. Pero me parece a min que un telescopio e unha bolsa de patacas fritas non é un ambiente moi romántico que digamos, E que máis podíamos facer? Non sei, contratar unha banda de mariachis para que toquen unhas rancheras, non? O conto é que vexamos os 4 xuntos o cometa. Sí, o cometa dos namorados. Pois sí. Temos que decidir dunha vez o que facemos. Sí, pero non podemos contar con eses cuitadiños de Florencio e Amancio. Nin do xuiz tampouco. Se fose eu, metía todos os de Cormelle no caldeiro. Home, non é para tanto. Ti que dis, Melgacho? Outro que tampouco se molla. Parece que a ninguén lle importa o honor histórico de Portosás. Que tes, Melgacho? O mar dá moito, pero tamén leva moito. Estamos falando do Castro, Melgacho, do Castro. Escaparon as entolas da NASA. A malla rachou. Iso é. Que pasa, Ramón? Teño unha idea. Que queres? Que rachemos as nasas dos de Cormelle? Eso xa fixemos moitas veces. Non, non é eso. Quedamos aquí dentro de 2 horas. Para que? Vou buscar a Ladislao e a Currás. Pero que queres facer, Ramón? Ti tranquila, confía en min. Van saber eses de Cormelle ata onde somos capaces de chegar en Portosás. Así se fala, Ramón, así se fala. Ai, Melgacho, Melgacho. Vedes, se cerramos aí, dividimos o castro en 2 partes. A parte da lá para os de Cormelle e a parte daqui para nós. Imos poñer unha fronteira aquí para separar os de Cormelle e de Portosás. Eso é. Se queren festa, que a fajan no seu terreo, pero que non pisen unha pedra do castro de Portosás. Sí, home, sí. Haine que facer canto antes, veña. Ide pensando vos que teño unha dor de cadris barro, Ai, déixate de queixar, home, e veña, bota unha man. Veña, veña, empezade vos os dous. Celia, Que que o chanto deste lado. Ai, home, quita do medio. Unha man inútil, bota unha man aquí. Dame eso, veña, que non sei para que o queres. Ai, que pouco son las tes, veña. Turra aí. Moito pescador para tan pouco peixe. Sí, Melgacho, sí. Veña, Moito axudad aquí. Pero deixa aí, mamín, deixa aí, mamín. A ver. A ver. Non me deixar da parte de Cormelle, non? Non tes mal ningún, O que, ó? Ai, déixeme paso, déixeme. Que agina que davos, Ei,
Podíamos poñer un cartel que dixese benvidos a Cormella, a reserva de imbéciles máis grande do mundo, porque me cae... Solta aí, se me caen imbéciles... Mirad o que temos aquí. Uns come papas de Portosás. Mirades a pensar, Non me escoitabas. Estaba lle dicindo precisamente que mi que en Cormella son de xente amable, grande, moita, papá. Traidor! Que vindes facer aquí? A ti que te importa? Queres ver o que me importa? Sí. Ten que irse, Cormella, A ver se vou ter que sacar a respeta a pasear, Estamos dividindo a parte de Cormella da de Portosás, mira ti que parvada, Pero mira que és cajón. É pragmático, papá. Eu estaba lle dicindo que é unha tolería, pero claro, son xente bella, xente de idade. Adilla, o que? Tens medo a estes cormellentos? Ben falado, Evaristo. Non, sin empuxar, E vos que vindes facer aquí? A ver, que? Vimos trasladar o castro. O que, Vimos levar o castro, pedra a pedra, a terreo de Cormella. Moi ben falado, sí, señor, unha frase de alguén que sabe o que quere, que marchamos, non? Do noso castro non sacades ningunha pedra como Celia me chamo. No noso castro non poñedes ningún arame. Aquí xa está posto, mijo, Forza, aquí. Vaya aí, Evaristo. Mira como me desestabilizo, Cormella. Vaya aí, Saca aí, me cago, no. Saca aí, ti tamén, home. Ni má que son deles, machos. O máis importante é que lle lo digas tranquilamente. Rapaces, imos pasar a noite por aí. Portádevos ben, xa está. E a ver, por que teño que dicirllelo eu? Tamén lle lo podes dicir ti, non? Non, pero seguro que ti lle lo dis mellor. Non? Xa. Mira, tanto ten que lle lo diga. Os nenos quedan aquí e nos marchamos a pasar a noite por aí. Ou, senón, marchamos xa, deixamos unha nota e que se amañen como poidan. Hola. Hola. Poñedevos cómodos, temosvos unha sorpresa. O que? Que é isto? Preparámosvos unha festa. Esta noite pasa o cometa. Témolo telescopio. É unha sorpresa. Vou por máis cousas. Sí que é. O cometa. Compramos isto no súper e pedimos o telescopio a petróleo. Estupendo. Sabía que vos ia gustar. Ainda quedan máis cousas, ímolas buscar, vale? Vale. Alá van as reservas. Ala, festa familiar. Pero o cometa está ben. O cometa. Aí imos. Que tal? Moi ben. Vámonos preparar para ver o cometa, Hola, Petróleo. Hola, María. Ti por aquí? Que tal? Ben. Que tiñas que vir ata o castro de Punta Sarche? Que pasa? Porque teñen ali unha armada que é mi madriña querida. Ajá. Vale. Pois nada, volvo agora. Vale. Oye, temos que recoller a Florencia, Moi ben. Seguro que soluciona isto. Temos. Ok. A divertirse. Vémonos. O castro é noso. Gañámolo na batalla. A quen lle ia desgañar vos? A batalla gañámola nós. Me cague nos huevos, que falta de ignorancia histórica. Un momento, que ven aí o xuiz. Toma. Hola, xuiz. A ver, que pasa aquí? Nada, aquí os de Cormelle que queren desfacer o castro e levar as pedras unha a unha para o seu lado. Eles puxeron un arame aquí no medio. A ver, o castro está entre os dos concellos, así que non queda máis remedio que ponerse de acordo. O que dicía eu? Un acto de conciliación, non? Só queremos saber o que pertence a cada concello. Sí, xuiz, non queremos ter nada que ver con estes cormellentos. En Portosás e en Cormelle pescamos o mesmo peixe. A ver, un momentiño, quero que escoitedes o que vos ten que dicir aquí, Florencio. Gracias, Andrés. Creo que isto pode solucionar o problema. Adiante. Veredes, neste libro hai un texto pouco coñecido que fala da batalla do castro de Puntazás e que resolve as dúbidas históricas. Quen gañou? Eso, quen gañou? Os de Cormelle e os de Portozás loitaron xuntos contra os romanos e vencéronos. Aquela non ten sentido ningún representar a loita entre Portozás e Cormelle. Esa loita nunca existiu. Efectivamente. Así que por que non se fai, por exemplo, unha celebración conxunta conmemorando a victoria contra os romanos? Nos con eses. E así poderían compartir os gastos da festa tamén. Home, nós non é que teñamos moito presuposto para a festa. Non tenes para a festa nin para nada. Que sodes os mortos de fame, me que... Ei, mirade para ali. O cometa Brody, non? Lagarto, Sí, xa marchou. Pena de telescopio. O que me faltaba. Ben, problema resolto, non? Faise unha celebración conxunta e xa está. Unha celebración conxunta?
conxunto que fajan eles. Eu non. Xa o pensaremos. Iso, nós tamén non imos pensar, Pois a ver quen pensa máis. Curra, señores. Como a festa se convirta nunha batalla campal, haberá que tomar medidas drásticas. Estamos? Paula, xa sabe lo do Castro, non? Sí, xa me contaron, xa. Mira que queres pôr un arame para dividilo tamén. E que lle queres? Cosas de meu pai. O malo que sois non nos deu posto de acordo. Pois o día da festa vais armar unha, como non miren por eso. Si, ó. Xa non está que non o vin en todo o día. Pois, eu tampouco vin. Hoxe levantouse cedo e non volvín ver andar con Ana por aí. Claro, normal. Por que? Que lle queres? Querías algo? Non, só era para falar con el. Para falar? E querías dicir que se me escapou, que estaba Touriño por ti? Non, tranquilo. Ah. Pero ti tes algo. Ojo, non sei que me pasa. Síntome rara, unha sensación extraña que non sei o que é. Collería frío? Que pensas de Chano? Vou pensar de Chano, Paula. É meu irmán. É bo rapaz, algo tímido e despistado, pero é boa xente, que queres que che diga? Sí, mas moi divertido. Bueno. Sabes se tivo moitas mozas en Santiago? Outra vez. Que? Non mires, esto para qué? Ei, hola, Belinda, que tal? Hola, Petróleo, moi ben. Non sei, poñoche algo, queres algo? Non, só quería conversar contigo. Moi ben, ti dirás. Quería darte as gracias polo que fixeches onte, cando veu Manolo. Nah, muller, non fui nada. Espero que ese mamarracho non che volva a molestar e acabouse. Ai, ojalá. Mira, contame. Dime. Ti que facías cando estabas na República Dominicana? Eu, pois xa sabes, non sei, mariñeiro, guerrilleiro, de todo un pouco, non? Como son eu. Vaya, un home de aventuras, como Indiana Jones. Sí, pois mira, agora que o dis, aquel parecido a Indiana Jones, sí, señora. E terías moitas mozas por todo o mundo. Belinda, eu que sei... non tiña tantas, non? Mozas como Berta. Non, como Berta, moi poucas. Mira, por que paraste de viaxar por aí? Eu que sei, porque extrañaba isto e porque quería sentar a cabeza e principalmente porque non hai sitio máis bonito no mundo que o meu Porto Sás. Estou de acordo contigo. Elo, e ti, non sei se non é moito preguntar, non extrañas aquelo de Santo Domingo? Sí, acórdome do meu país por parvadas, porque me provoca tomar mangos ou algo así. Home, non, é que moi ricos os mangos, Ai, sí, que pena que se sean tan difíciles de conseguir. Difícil? Difícil aquí en Porto Sás? Non, o que pasa vai aquí, claro, hai que saber buscarlo, non? Ti sabes onde comprar mangos, Petróleo. Comprar. A min regálamos. Belinda, os mariñeiros, compañeiros que veñen de estar embarcados por aló. Non pode ser. Esta noite, seas mangos. En serio, Petróleo? Os mellores, pero os mellores que se poidan atopar en todo Santo Domingo. Digo yo. Ai, estupendo, gracias. Nada, muller. Bueno, eu marcho. Pero que? Teño que buscar a Berta ao dispensario. Vaya, pero vaya, daquela vémonos despois, non? Eso espero. Conta comigo. Aburiño, Belinda. Chao. Xa está. Isto é unha denuncia formal. Moi ben. Estás facendo un bo traballo co caso de Belinda, Ladislao. Home, en confianza, xuiz. Vostede como xuiz tamén mellorou moito, Grazas. Hola, señor xuiz. Xa está por aquí. Agora mesmo atendo. Sí, eu marcho. Ata despois. Sente, por favor. E gracias por vir. Sabe algo novo do caso da Dominicana, de Belinda Romero? Pois sí, sei algo máis sobre o caso. E que? Vai ter que marchar? Pode que sí. Ainda non o sabe seguro. Non.
De todos os xeitos, non o chamei para falar diso. E logo, para que me chamou? Como van os seus negocios, señor Pardo? A que se refire? Os 4 locais de Alterne que rexenta por esta zona. Non son locais de Alterne. Sí que son. Nos seus locais practícase a prostitución e teñen inmigrantes ilegais traballando. Para dicir iso ten que ter probas. Tereinas. Sí, tereinas. E asegúrolle que non vai tardar moito en ter os seus locais pechados. Hai unha denuncia contra vostede. De quen? De Belinda Romero. O seu abogado é ese home que acaba de sair do despacho. E agora que? Vou ordenar que se abra unha investigación. Mire, podemos amañar isto. Non. Non, o único amaño posible, señor Pardo, é ver eses locais pechados. E créame que o vou conseguir. E recoméndolle que non se achegue máis a Belinda, porque o seu abogado xa está pensando en denuncialo por ameazas e extorsión. E mire, señor xuiz, eu nunca ameacei a Non, iso xa me contará oficialmente cando chegue o momento. E chegará, pode estar seguro. Isto non vai quedar así. Vou chamar o meu abogado. Boa idea. Si fago a canto antes. Adeus, señor Pardo. Estabas aquí. Levo toda a mañá buscándoche. Hola, Paula. Fun o único, o bar, a radio. Este é o sitio onde menos esperaba toparche. Xa ves, aquí dándolle voltas ás cousas. O do traballo en Santiago, non? Si, aínda non sei o que vou facer. Queríache dicir algo. É que onte dixeronme unha cousa. O que? Pois que estabas enamorado de min. Quen xo dixo? Escapouse a Manjui. Xa. E ti nunca te deras de conta? Por que non mo dixeches? Porque non fun capaz. Pois non era tan difícil. Sí que o era. Todo o que intentaba contigo me saía mal. Sinto. Non te preocupes. O que non pode ser, non pode ser. Eu estaba enamorado de ti e ti non estás de min. É que nin sequera se me pasou pola cabeza. Non sei. Agora que xa o sabes, podoche dicir algo? Claro. É a cousa máis bonita que vi na vida. E non entendo como non están todos enamorados de ti. Hola, Ana. Hola. Hola. Teño boas noticias. Atopei un traballo en Santiago. En serio? Sí, no comercio da nai dunha amiga. Ao principio non me van pagar moito, pero é igual. Agora se nos queda topar un piso. Por Manolo e polos seus amigos non te preocupes. Xa bastante terán con ocuparse do seu. Irán ao cárcere. As dilixencias están abertas e a Policía Autonómica vai se poñer a investigar. As acusacións son realmente graves, así que... Gañarán igual. Eses teñen abogados. E plata, moita plata. Sí, pero desta vez non creo que lles sirvan de nada, Mire, que vai pasar cas outras muchachas que traballan ali? Pois as que teñen permiso de residencia poden quedar, pero as outras terán que marchar. E comigo, que vai pasar? Ladislao está buscando a maneira de amañarche os papéis. E ti como o ves? Mira, Belinda, non che quero dar falsas esperanzas. Non creo que consiga que poñan a túa documentación en regra. E terei que marchar, claro. Sí, sinto. Non hai dereito. Canto tempo calcula que podo quedar acá? Non moito. É un procedimento bastante rápido. Supoño que te deportarán pronto. E non se pode facer nada. Creo que non. Non, si xa sabía eu que iba a pasar isto. Ben, se me perdoades, eu teño que marchar. Vale. Adeus, Andrés. Chao. Bueno, que tal? Xa marchaba eu. Aburíñome. Ata logo. Que tal? Nada, Ti por aquí? viñalle traer algo aquí a Belinda. Non me digas máis, os mangos. Aquí estás. Gracias, que
Que delicia. E que? Como che foi? Mal, moi mal. E non? A ver, Ire, deixalle ver un pouco a Dani. Hola. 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 Que tal foi todo con Belinda? Pois non moi ben. Vaya, ten que marchar do país, non? Sí. A non ser que Ladislao atope algunha maneira de que quede. Pero... Pobre rapaz. E vos que? Ainda seguides buscando o cometa? Non, estamos mirando a lúa. Mira do que se ve. A ver. A ver, deixa de nos ver a nós tamén. Espera, que unha mancha no xetivo. A ver... Aí. Sí. Por iso, e segundo as últimas investigacións, podemos afirmar, sen temor a equivocarnos, que na batalla do Castro de Puntazás, os habitantes de Portozás e os de Cormelle uníronse e xuntos venceron os invasores romanos. Que soen os corpos. Gracias. Gracias. Se dá justo, Menos mal que decidiron facer a festa entre todos, Si, así. Pero puideron armar unha boa, Así que... Pero ti espera que con tanto ferrancho non se lleva. Malo será. Vin de ver a ver. Vamos lá. Bonito discurso, Florencio. Tiña que aclarar dunha vez o da batalla esa do Castro. Xa. Que pasa? Florencio, os dous sabemos que todo o que dixeches é unha mentira. E que queríades que fixese? Non había maneira de poñelos de acordo. E que pasou en realidade? Queredes que vos lea o texto do historiador romano que fala da batalla? Sí, un momentiño, que... Sí. Aquí. E chegaron as tropas do xeneral Décimo Caio aos lugares de Cormaelium e Portuscasum, e non houbo necesidade de conquistalos. E logo? Sigo lendo. E non houbo necesidade de conquistalos porque os habitantes dun e do outro lugar estaban medio mortos, porque combateran entre eles un día antes de chegarmos nós. Mellor garda eso é que non chovese a ninguén. O que eu dicía. Currás. Terror de Portuzás. Vamos! Podesme explicar por que vas vestido de xefe celta? Porque vou comandar as tropas de Portosás contra os romanos. As tropas de Portosás teño as que comandar eu, non? Pero que diste, tola? Cando viches un xefe celta que fose muller? Telo diante de ti. Era boa! Espera, bruxa!